Boa tarde. No marco do convenio do Ateneo de Santiago coa Fundación Neira Vilas, temos hoxe a conferencia A escrita de Neira Vilas no ámbito do xornalismo. A conferencia ten dous partes. A primeira, o profesor Fernando Redondo falará panorámica xeral da obra periodística de Neira Vilas. Na segunda parte, o profesor Xosé López García falará do libro Galegos no Golfo de México. Fernando Redondo é licenciado en Ciencias da Información pola Universidade do País Vasco e doutor pola Universidade de Santiago de Compostela. Na actualidade é profesor titular da área de Comunicación Audiovisual na Facultade de Ciencias da Comunicación da USC. É autor dos libros Carlos Velo, Itinerarios do documental nos anos 30 e Os amorodos de Berman, que foi premio Ramón Piñeiro de ensaio de 2018, así como autor de Galicia en Nodo, Comunicación, Cultura e Sociedad, e coordinador e editor do volumen Ciudadanía e Documental. Foi galardonado co premio María Luz Morales de Ensaios Cinematográficos e co premio Manuel Reimóndez Portela de Xornalismo. Pertenece á Asociación Española de Historiadores de Cine, ao Centro de Estudios Fílmicos da USC, a Asociación Galega de Investigadores e presidente da Fundación Xosé Neira Vilas. Xosé López García, licenciado en Ciencias de Comunicación pola Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade Complutense e doutor pola Universidade de Santiago. Alternou a súa faceta como xornalista coa docente durante longo tempo. Foi redactor durante 20 anos en medios de comunicación galegos como A Nosa Terra, Ideal Gallego, A Voz de Galicia. Correspondente en Galicia de 5 días, Actualidade Agraria e El Temps, entre outros medios. Completa a súa tarefa xornalística coas colaboracións en Antena 3 Radio, Ondas Galicia e Radio Voz. Profesor de xornalismo na Universidade de Santiago, coordina o Grupo de Investigación Novos Medios e dirixe o Observatorio de Ciberxornalismo de Galicia. Membro do plenario do Consello de Cultura Galega, onde dirixiu a sección de comunicación e ocupou unha vicepresidencia e a secretaría. É autor de diversas obras sobre a prensa galega e o ciberxornalismo. Foi decano da Facultade de Ciencias de Comunicación entre 1997 e 2004. Comenzamos, ten a palabra o profesor Redondo, que nos dará unha panorámica xeral da obra periodística de Neira Vilas. Moitas gracias de novo ao Ateneo de Santiago pola acollida que dispensa o autor de Gres, a Xosé Neira Vilas. Non é a primeira vez que vimos aquí a falar da súa figura, da súa obra. Nesta ocasión, dunha faceta xornalística moito menos coñecida, menos estudiada, en boa medida, poderíamos decir que soterrada baixo a inxente obra narrativa do autor de Memorias dun neno labrego, un libro tamén que tivo, como ben saben, unha enorme repercusión e que ás veces nos fai esquecer esta outra dimensión xornalística do autor de Gres. A miña participación aquí vai ser breve, vai ser, como ben dixo o amigo Xosé Manuel González Herranz, vai ser fundamentalmente facer unha panorámica, un percorrido polo seu labor en diferentes xornais, revistas, fundamentalmente da diáspora, de Argentina, de Cuba e finalmente tamén o que fixo en Galicia cando retornou no ano 1992. Por tanto, dito en palabras do propio Neira Vilas, utilizando o léxico do rural, trataríase de anovar o monte, non? Limpar de toxos, de fentos, deixalo preparado para sementar e para coñecer mellor en que terreo nos situamos cando falamos de Neira Vilas como xornalista. Entón, recorden, moitos de vostedes saben, por suposto, Neira Vilas chega a Buenos Aires en 1949 en calidade de emigrante, non de exiliado, como moitas veces se ten dito. Ele é un emigrante, tampouco é exactamente un emigrante por razóns económicas, sino máis ben por razóns de necesidade de formación e de cultura, e de atopar unha vía, un lugar onde poder formarse dun xeito máis acaído do que podía ser na Galicia da posguerra, verdad? En Buenos Aires, como saben, entrou en contacto
co máis vizoso da colectividade galega, con intelectuais, moitos deles exiliados, con persoeiros que en boa medida lle descubriron Galicia, lle descubriron a súa singularidade, a súa lingua, lle enseñaron a apreciar a súa cultura, e isto levouno a que, xunto con outros compañeiros, fundara unha primeira organización da que vai formar parte, que é Mocedades Galeguistas, unha entidade que, por suxestión de galeguistas históricos, como proposto por xente como Xosé Abraira ou Rodolfo Prada, constituíuse esta entidade, Mocedades Galeguistas, na rama xuvenil da Irmandade Galega. Irmandade Galega, que era unha entidade que fora creada en Buenos Aires por Castelao. E nas Mocedades Galeguistas é onde xorde, é onde aparece o voceiro, o órgano desta entidade que é Adiante. Adiante é un xornal, unha revista que nace en xaneiro de 1954, unha publicación de periodicidade irregular, vanse publicar só 5 números. Aquí teñen na pantalla o primeiro dos números de Adiante, e aquí publícase o primeiro texto de Neira Vilas en galego. El mesmo así o considera, un texto titulado Decálogo do bo galego, e non está demais aquí referirnos a como o propio Neira Vilas se refire a él. Di que son 10 normas de afirmación de identidade galega de conduta individual a seguir para este fin. En todo caso, está disponible na plataforma galiciana a colección completa do Adiante, e aí temos o primeiro texto en galego publicado por Neira Vilas. O primeiro texto en galego é porque previamente escribira e publicara en castelán. Nesta época, primeiros anos 50, vai tratar moito ao xa mencionado Rodolfo Prada. Rodolfo Prada, como é sabido, un dos principais apoios e protectores que tivo en Argentina Castelao. Nestes anos nos que o coñeceu Neira, Rodolfo Prada dirixía Opinión Gallega, un xornal bilingüe dos centros Ourensán e Pontevedrés, e como Rodolfo Prada viaxaba moito por América, por Europa, por motivos do seu traballo, encargáballe a Neira Vilas que na súa ausencia se ocupara da dirección de Opinión Gallega. Aí temos un recorte dun artigo dedicado a Castelao, publicado en Opinión Gallega. En todo caso, como dixen, as súas colaboracións na prensa en Argentina veñen de antes. O seu primeiro texto, publicado de 1952, trátase dun soneto en castelán. Isto vai ser tamén unha constante, que as súas primeiras obras literarias van ser publicadas en xornais, en revistas, en algúns casos logo pasarán a formato libro, pero as súas colaboracións van ter unha gran importancia no sentido literario, fundamentalmente. No ano 52 publica un soneto en castelán titulado Amanecer nun xornal chamado Tres Cruces. Tres Cruces era un periódico local do barrio bonaerense de Villa Urquiza. Neste xornal, ademais, vai publicar máis de 30 traballos, algúns deles referidos a temas galegos, e esta tamén vai ser outra constante, o feito de que asine con pseudónimo. Algúns deles moi inxeniosos, por certo, como este, que no xornal Tres Cruces adoitaba asinar co pseudónimo de P. Neirando, P. Neirando, Peneirando, de Pepe Neira, claro. E logo, por suposto, a parte destas colaboracións en xornais en lingua castelá, vai a colaborar nun bo feixe de publicacións promovidas pola colectividade galega de Buenos Aires. Por exemplo, na publicación semanal Galicia que editaba a Federación de Sociedades Galegas, da que foron directores, personalidades da intelectualidade galega porteña como Blanco Amor, Suárez Picallo ou Arturo Cuadrado. E aquí, en Galicia, Neira Vilas publica unha primeira serie, unha primeira sección que vai ter máis ou menos fixa, que se chama xenéricamente Cartas aos Labregos, que eran unha sorte, unha especie de arengas dirixidas aos galegos que non emigraran, os que quedaran en Galicia, e que saíron á luz en entregas sucesivas dos meses de maio, xuño e xullo de 1956. Tratan respectivamente os temas da relixión, as injusticias sociais e a inmigración.
o cual non é gratuito, creo que é un dato relevante, dado que aquí, en certa maneira, está avanzando algúns dos temas máis importantes que aparecerán en Memorias dun neno labrego. A cuestión da religión, as injusticias e a inmigración, que vai ser un tema que o acompañará ata o final, o vai a abordar de mil maneiras diferentes. A parte do xornal Galicia vai a colaborar noutras moitas cabeceiras, podo mencionarlle algunhas. Unha chamase Lugo, Orzán era o voceiro do Centro Coruñés. Aquí publica en maio de 1957 o que el chama Lembranzas, moi propio de migrantes, esta evocación do lugar de orixe. Nisto que el denomina Lembranzas publica, por exemplo, un artigo titulado Na beira do Ulla. O Ulla, por suposto, é o río que pasa pola súa aldea, por Gres, e pola medieval Ponte Ledesma, aí facendo fronteira entre a Coruña e Pontevedra. Tamén publica, como dixemos, en Opinión Gallega, onde emprega outro pseudónimo moi inxenioso, que non sei se en Argentina acababan de encontrarlle a gracia ou o humor que había aquí. Logo falaremos un pouquiño do humor en Neira Vilas, sabendo que Neira Vilas procedía da aldea de Gres, pois utilizaba o pseudónimo Lisquei de Gres. Logo vai publicar tamén noutras publicacións, noutras cabeceiras, Bretema e Raiolas, Eufonía, Alborada, Betanzos. Teñemos por aquí, isto é do xornal Carbia, porque en Buenos Aires había tamén un centro que recollía, que recibía os naturais de Carbia. Carbia é a actual Vila de Cruces, o Concello de Vila de Cruces en Pontevedra, que é o concello originario de Neira Vilas, onde hoxe está a fundación que leva o seu nome. E en Carbia, nese xornal, tamén publicou este artigo que temos aquí na pantalla. Como xa dixen, das publicacións Lugo e Orzán merecen salientarse o que chamamos lembranzas. Por exemplo, en novembro de 1956, no xornal Lugo, publica o artigo O Arrabalde. O Arrabalde é un topónimo, ou un microtopónimo, referido a un lugar situado entre Gres, a súa aldea, e Campo Rapado, no concello de Boqueixón. A Campo Rapado, onde Neira Vilas, antes de emigrar, por suposto, se dirixía cada día para traballar como contable dun aserradoiro desta comarca. E esa lembranza desa viaxe que facía diariamente, pois a vai a recordar a través da súa escrita neste artigo O Arrabalde do xornal Lugo. Algúns destes artigos que publicará neste xornal vainos a asinar co pseudónimo de Xosé Ulla. Tamén, por suposto, vai a publicar, vai a colaborar na moi destacada Galicia Emigrante, a gran revista que dirixiu Luís Seoane, que apareceu en 1954. E logo, fora de Buenos Aires, publica en cabeceiras como Aquí Galicia, da cidade de Rosario, A Turuxo, de Santa Fe, Galicia, outra Galicia, de Mar del Plata. De Montevideo publica nos xornais Finisterre e O Irmandiño, e tamén na revista mexicana Vieiros. Ben, esta diapositiva está referida a outra publicación que é La Capital, onde escribe en castelán. La Capital tamén é de Buenos Aires, e, por tanto, como xa dixen antes, non só publica naquelas cabeceiras vinculadas á colectividade galega, sino tamén en outras moitas publicacións, fundamentalmente de Buenos Aires e de outras cidades, como vimos. Por exemplo, na revista de Buenos Aires Calle Corrientes, La Tribuna, Rosario, da cidade de Rosario tamén, e La Capital, que é este exemplo que temos aquí, onde vemos que fai unha panorámica actual da literatura gallega. Ben, Neira Vilas e a súa dona, Nixia Miranda, chegan a Cuba en 1961. Aí continúa o seu labor xornalístico, aínda que vai ser xa moi diferente ao que viña desenvolvendo en Buenos Aires. O contexto é distinto. Para empezar, xa prácticamente non hai publicacións ligadas á emigración galega, porque a emigración galega a Cuba rematara alrededor de 1930. As sociedades de emigrantes estaban esmorecendo, entón vai a dedicarse a publicar na prensa cubana.
pero o seu traballo asalariado nunca vai ser de escritor nin de xornalista. El traballará na administración, fundamentalmente no Ministerio de Industria, seguindo un pouco un consello do que el ten falado moitas veces, sempre que falaba do seu labor como escritor, mencionaba o consello que lle dera Eduardo Blancamor, que lle dixera: nunca profesionalices a túa vocación, o cual lle permitiría escribir con maior liberdade, ter un traballo que lle permitira ter o seu soldo, a súa mantenza, o seu vivir de cada día, e logo poder escribir a marxe de todo isto con plena liberdade. E seguiu ese consello de Blancamor ata o final, aínda que, como veremos, tamén o acabou traicionando, entre aspas, non? En certa maneira traizou este consello. El se sentía un pouco con débeda respecto de Blancamor, porque finalmente sí profesionalizou relativamente a súa vocación de escritor. En todo caso, dicíamos que publica na prensa cubana, en diarios como El Mundo, onde el afirma que desfruta de plena liberdade na escolla de temas sobre os que escribir, e entón vai a elixir fundamentalmente temas de tipo temas galegos. Escribirás, por exemplo, sobre Lorenzo Varela, sobre Luis Seoane, sobre Arturo Souto. Escribe tamén nos xornais Hoy, Revolución, La Gaceta de Cuba e Unión. La Gaceta de Cuba e Unión son dous xornais editados pola Unión de Escritores e Artistas de Cuba, da que o propio Neira Vilas acabará formando parte tamén. Isto que temos aquí é unha colaboración moi relevante, na miña opinión. Trátase do xornal da revista Islas da Universidade Central, porque aquí vai publicar os poemas galegos de García Lorca, que el mesmo, Neira Vilas, vai a traducir ao castelán. E publicará tamén en versión bilingüe 21 poemas de Uxío Noboneira. Aquí temos un exemplo, fíxense que incluso traduciu o propio nome de Uxío Noboneira a Eugenio Noboneira. 21 poemas, por suposto, orixinais, e el mesmo os traduciu ao castelán. E vainos a publicar, daos a coñecer aquí na revista Islas. Tamén publica noutra revista chamada Signos, onde dá a coñecer coplas e refráns galegos en versión bilingüe. Tamén ten moito interese esta outra colaboración na revista Química. Química era unha revista promovida polo ministerio no que el traballaba, en Industria, Ministerio de Industria, onde se vai desenvolver como crítico literario. Ten ao seu cargo a sección chamada Estante de Librería, onde comenta a trayectoria fundamentalmente de escritores latinoamericanos e particularmente cubanos, como ven aí no caso del recurso del método de Carpentier, ou tamén Pedro Páramo de Juan Rulfo. Este outro forma parte da súa colaboración en Juventud Rebelde, outro xornal no que escribe sobre escritores, pintores de todas as latitudes. Aquí escribirá sobre Picasso, sobre Seoane, outra vez. Sempre que tiña ocasión escribía algo sobre Seoane, o seu gran amigo, o seu gran valedor, en certa medida. Escribirá sobre John Dos Passos, sobre Italo Calvino ou sobre Shakespeare, como temos aquí incluso. E logo, outra colaboración relevante vai ser esta, que é do xornal España Republicana. España Republicana, que dirixía o xornalista español exiliado, natural de Xaén, Manuel Carnero. España Republicana, que vai a chamarse, a partir da morte de Franco, cambia o nome e pasará a chamarse Hora de España. Aquí, de novo, escribirá sobre asuntos galegos, escribe sobre Ramón de la Sagra, escribe de Concepción Arenal, da poesía de Manuel María, de Díaz Pardo, como ven aquí. A colaboración con España Republicana sempre vai ter moi presente, falará dela sempre que ten ocasión, porque o vínculo fundamentalmente co director, con Manuel Carnero, con quen tiña unha estreita amizade, vai permitir, a súa vez, entrar en contacto con artistas, cineastas, escritores españois que visitaban Cuba e que normalmente facían unha visita tamén á redacción de España Republicana. E entón isto permitiulle, por exemplo, coñecer e tratar e incluso colaborar con José Martínez, o editor de Ruedo Ibérico que dirixía dende París. Tamén vai entrar en contacto con Camilo José Cela, o cual a súa vez lle permite colaborar en papeles de Son Armadáns, onde vai a publicar unha serie de poemas. E de aquí tamén, deste vínculo con España Republicana, virá a amizade que o vai unir durante toda a vida co xornal, por exemplo, como exemplos, co xornalista e escritor Ramón Chao, co dramaturgo Alfonso Sastre, con outra gran personalidade do teatro como é Ricard Salvat, logo van
vai a cartearse con todos eles, e as cartas con Salvat, con Alfonso Sastre, con Ramón Chao, están publicadas tamén. E logo, outra faceta que xa adiantei en certa medida, moi singular e pouco coñecida o traballo de Neira Vilas, é o xornalismo humorístico. Neira considera que o humor é unha actitude, unha forma de enfrontar a vida moi propia dos cubanos, e de aí a importancia que o xornalismo de humor tivo sempre na illa. Por exemplo, a través de publicacións como Bohemia, a revista Bohemia, onde Neira Vilas colabora dende 1964 cunha sección chamada Tribuna de Quejas. E temos Tribuna de Quejas, é unha especie de artefacto xornalístico, humorístico moi singular, porque aquí comenta cousas mal feitas, procesos de traballo que deberían ser mellorados, abordando todo isto co humor, que sei eu, por exemplo, o uso individuo do automóvil, un autobús maltratado, os problemas do teléfono, non sei xo ben, pero Tribuna de Quejas por José Neira Vilas, pero firmada baixo el teléfono, porque aquí toma a voz do teléfono que se queixa do mal uso que fan deste aparello, que se utiliza para chismorreos, para comentarios, para cousas banais, e cando realmente fai falta, pois as liñas están ocupadas, intentando facer humor con todo iso. Entón é un exemplo moi característico desa vena humorística de Neira Vilas, que quen tivo ocasión de falar con ele, que non coñeceu, creo que sabemos un pouco desa outra faceta súa do humor, ao que sempre estivo moi achegado. Tamén vai colaborar no suplemento de humor de Juventud Rebelde, o xornal que mencionei antes, suplemento de humor que había dous, El Sable e La Chicharra. E logo unha publicación de humor en Cuba, Bohemia non é exactamente de humor, había sección de humor, pero unha publicación que se dedica plenamente ao xornalismo de humor é Palante. De Palante vai formar parte do Consello de Redacción. Vai traballar de maneira moi activa co seu director, que se chamaba Gabriel Brado Montiel, e entón Neira Vilas di que a Brado Montiel dalle a coñecer, por exemplo, os álbumes de Castelao Nós e 50 homes por 10 reás. Tamén lle vai prestar exemplares de La Codorniz, que Neira recibía dende Madrid, e vai ler fragmentos do libro de Celestino Fernández de la Vega, O segredo do humor. E aquí temos algúns exemplos das súas colaboracións en Palante, El que habla en el cine, Diálogo entre esqueletos, con esa faceta do humor que el tanto destacaba e tanto apreciaba. E outra das facetas fundamentais do xornalismo, que para iso non teño pantalla, pero teño aquí un exemplar, a ver se non tiro máis auga, vale. A revista Zum Zum. Este é un exemplar do ano 86. A revista Zum Zum vai ser unha creación cando Neira Vilas se xubila, retírase do seu traballo administrativo no Ministerio de Industria, onde ocupou diversos cargos de dirección, e vai a fundar, en compañía de Anisia Miranda, a revista Zum Zum, pensada para nenos e nenas de arredor de 9 ou 10 anos. E aquí é onde el sentiu en certa maneira que traizoara o consello de Eduardo Blanco Amor. Pero el mesmo decía, pero isto é para nenos e nenas, Blanco Amor entenderíao, vale? En certa maneira xustificábao así, non? Sendo para nenos, merece a pena que traizoar aquel consello de Blanco Amor. En Zum Zum vanse tratar todo tipo de temas, con un tratamento, por suposto, con unha elaboración, un tratamento, un enfoque para nenos e nenas destas idades, 9-10 anos, pero temas de carácter científico, social, cultural, histórico. É unha revista que arranca en 1980 e chegou a ter tiradas mensuais de 250.000 exemplares. Sobre Zum Zum, é importante, ou ao menos así o considero un pouco, ver cales son os seus referentes, en que se apoiaron tanto Anisia Miranda como Neira Vilas. Por un lado, tiña moi presente o exemplo da revista La Edad de Oro, que publicara José Martí en Nova York en 1879 e que levaba o lema, o subtítulo de Revista para los Niños de América. Por outra parte, estaba a experiencia de Anisia na escrita para nenos. Hai que saber que cando chegan a Cuba, en 1961, Anisia Miranda empezou traballando nun xornal e logo inmediatamente pasa a traballar na Editora Nacional
que estaba daquela dirixida por Alejo Carpentier. Alejo Carpentier, que será o seu xefe nestes anos, vai na situar na sección xuvenil da editorial, de feito chamase Editora Juvenil, que a súa vez estaba dirixida por un exiliado español, Herminio Almendros, que, bueno, dito entre paréntese, Herminio Almendros é o pai do gran director de fotografía Ernesto Almendros, que gañou un Óscar de Hollywood. Pois o seu pai, Herminio Almendros, foi o xefe de Anísia Miranda en Editora Juvenil, e xa tamén que estamos aquí intentando tecer esta rede da presencia en Cuba de Pepe, de Anísia, de Neira Vilas e Anísia, desta experiencia xorde un libro moi fermoso de Anísia Miranda que é Mitos e leyendas da antigua Grecia, logo traducido ao galego por Neira Vilas, publicado en Edicións do Castro e recentemente reeditado por Galaxia. Dende 1969, Neira Vilas dirixe en Cuba a sección gallega do Instituto de Literatura e Lingüística, que a súa vez depende da Academia de Ciencias de Cuba. O director do Instituto de Literatura e Lingüística era José Antonio Portuondo, con quen tivo unha moi fonda e estreita amizade tamén. Nesta sección, Neira Vilas vaise dedicar fundamentalmente á recuperación, organización, arquivo e estudo dun inxente material documental referido á presenza galega en Cuba. As dependencias desta sección galega vai trasladar ao propio Neira Vilas documentación guardada no xa prácticamente extinto Centro Galego. O Centro Galego da Habana, que era ademais a sede da Sociedade de Beneficencia de Naturales de Galicia, da Federación de Sociedades Galegas e da Sociedade de Amistad Cubano-Española. Ben, pois toda esa documentación que estaba aí malamente guardada, conservada, pois Neira Vilas faise cargo dela e a traslada a esta sección gallega que hoxe leva o nome de Fondo Gallego Xosé Neira Vilas. Por que mencionamos isto? Pois porque a ampla, variada e moi rica relación galego-cubana en termos culturais e históricos vai a ser, de aí van a xurdir moitos dos temas dos que vai escribir nos xornais Neira Vilas a partir deste momento. Con todo este material que el se atopa aí, que se ocupa de organizar, de recuperar, de arquivar, como dixen, vai Neira Vilas dedicarse a armar e sacar adiante investigacións, moitas delas publicadas en forma de libro, Castelao en Cuba, Rosalía de Castro e Cuba, A lingua galega en Cuba, Manuel María e os galegos da Habana, e máis libros sobre a presencia galega en Cuba, a partir da documentación que atopa aí. Nalgúns casos, como dixen, en forma de libro, en outros moitos a través de artigos que moitos deles serán xa froito das colaboracións na prensa galega cando o noso autor regrese a Galicia en 1992. Son artigos que xa responden na miña opinión, responden a unha natureza un tanto híbrida, porque misturan, en certa maneira, a divulgación da investigación, o ensaio e o xornalismo. Cando volve en 1992 e ata o ano do seu pasamento, 2015, vai a colaborar asiduamente na prensa, principalmente nos primeiros anos no Faro de Vigo, onde semanalmente vai abordar temas referidos á emigración galega e non só a emigración en Cuba. Todos estes artigos serán logo publicados en forma de libro en 6 volumes incorporados á serie de documentos de Edicións do Castro. Aí están os 6 volumes, Memoria da Emigración 1, 2 e 3 e Crónicas Galegas de América, Rolda I, Rolda II e Rolda III. Recollen toda esa colaboración de Neira Vilas no Faro de Vigo. Todo isto entre 1994 e 2000. E logo virán máis artigos que xa non se cinguen exclusivamente ao tema da inmigración. Vai ser o tema que moi habitual, moi frecuente nas súas colaboracións na prensa galega, pero vai abrirse, vai xa a ocuparse de outros asuntos que teñen máis que ver ca actualidade do momento, cuestións de carácter social ou cultural que a él lle preocupaban, e que tamén van estar recollidos en libro. Todo isto está publicado en libro, nos títulos que temos aquí, neste caso xa a cargo de Edicións Xerais, O Sarello do Tempo, Xentes e Camiños, Arredor do Mundo, Lóstregos e Cancela Aberta. É un último libro que recollo as súas últimas colaboracións en El Correo Gallego, que é Olladas no Camiño, que xa vai estar editado por Fervenza e que se publica en 2015, o ano do seu pasamento.
E ben, pola miña parte nada máis, simplemente mostrarlles isto último, que é o que nos reuniu xa aquí. Tamén quero agradecer ao profesor Xosé López que fixera no seu momento prólogo a este libro e que hoxe nos veña a dar esta conferencia, porque Galegos no Golfo de México é a súa gran obra xornalística, é un libro pois único na súa obra tamén, en toda a súa traxectoria, non escribiu nada semellante e por iso consideramos no seu momento que era necesario recuperar e está hoxe disponible na Biblioteca Neira Vilas da Editorial Galaxia. Moitas gracias. Muchas gracias, profesor Redondo. E agora ten a palabra o profesor Xosé López para a segunda parte desta conferencia. Moitas grazas, José Manuel, grazas á Fundación e ao Ateneo por convidarme a compartir este momento con vostedes e, efectivamente, a falar dunha obra, dunha peza de Neira Vilas especialmente singular no campo do xornalismo, como é Galegos no Golfo de México, que é un dos poucos traballos xornalísticos de xornalismo narrativo que se publica só en libro e que previamente non se publica parte ou todo, pois en reportaxes, como aconteceu con outras grandes obras, non? E que se publica nun determinado momento tamén cando ese tipo de xornalismo está moi influído polo que se coñecía e se coñece como o novo xornalismo norteamericano no marco dese xornalismo literario e xornalismo narrativo que florece en distintos ámbitos e que ten un dos principales antecedentes precisamente en Argentina, en Rodolfo Walsh, con Operación Masacre. Ben, o meu interese, eu que tratarei de facer moi brevemente, explicar o meu interese pola obra de Neira Vilas, a súa dimensión xornalística, o contexto xornalístico deses anos, dos anos 70, que é cando a finais dos 70, que é cando se publica esa obra, aínda que empeza el dique, como veremos, que a madura durante anos, a obra en sí, algúns aspectos que a definen, e algunha conclusión desa aportación que significa o xornalismo narrativo. Ben, e digo que farei algunha consideración da miña aproximación porque eu efectivamente chego nos anos 70 á obra de Neira Vilas basicamente por Memorias dun neno labrego e donde me vexo retratado e, por tanto, para min ten un gran impacto e por eso seguín logo algúns dos seus traballos narrativos e especialmente algúns referidos ao traballo xornalístico. Logo tuve unha ocasión de coñecelo por esa faceta a que fixo referencia xa Fernando nos anos 80 en Cuba, donde puiden cambiar impresións con el sobre o que pensaba do xornalismo naquel momento e especialmente do xornalismo para nenos, que era unha iniciativa, efectivamente, como dixo Fernando, que tiña unha gran repercusión en Cuba, pero que hai que situar nun contexto de moitas iniciativas que había nese momento para acercar especialmente os medios impresos aos cativos e ás xeracións máis mozas, mesmo das iniciativas de empresas comerciais como de entidades públicas. E interesoume tamén especialmente, como dixen, pois esa etapa nese ámbito do xornalismo para nenos, porque, como xa dixo Fernando, e por tanto non falarei nada deso, el tivo unha obra moi prolífica no ámbito xornalístico e especialmente nos medios impresos, porque tiña unha idea do xornalismo e especialmente dos medios dos xornais como constructores colectivos con voces plurais. E a del, ou a que trataba de aportar, era unha desas voces plurais. En esa liña, pois, el elabora este traballo que é Galegos no Golfo de México, que eu creo que é unha xoia do xornalismo literario galego e que a nosa obriga é recuperalo especialmente nun momento no que o xornalismo
para aportar valor, pois necesita ver aquilo que o caracteriza ou identifica e como fixeron no pasado outros autores para aportar valor aos relatos, que é realmente o que eu considero máis relevante desta peza. Ele explica que no ano 62, pouco despois de chegar a Cuba e na empresa na que traballaba, pois que lle encargan os aspectos referidos á pesca, que teñen que ver coa pesca, e é cando el descubre e coñece a toda unha serie de pescadores galegos que, aparte, logo ele explica que teñen unhas características moi definidas, tanto polo lugar de procedencia, todos casados con cubanas, coa súa forma, seguir mantendo o galego, as expresións que tiñan e a súa vida e as historias que había detrás de cada unha desas peripecias vitais deles, que veremos que algunhas son realmente espectaculares. E el di que ten xa ese proxecto, pero que aparca por distintos motivos, fundamentalmente de traballo, e que xa o concibe como unha reportaxe, é dicir, ou como unha serie de reportaxes, porque realmente son 16 reportaxes que logo se convirten nunha novela reportaxeada. Xa di que podría ter feito unha ou dúas novelas, pero non opta por esa vía. As entrevistas, realmente, que son a base, é dicir, a documentación para todos eses feitos vividos que el fai, teñen unha labor longa, laboriosa, como non pode ser de outra maneira, e que é o que vai servir logo de fío para o seu relato. E a obra remata no 1979, e como el di, isto é moi definitorio, darlle voz ao silencio destes homes e mostrar unha das tantas guicholas da diáspora galega. É dicir, que o que trate de reflectir todas, a través desas historias, pois as peripecias de vida e para eso el ten que dedicarlle moitas horas, vivir con eles, cambiar impresións con eles, que é o que realmente logo se ve no seu relato. Debemos ter en conta que que contexto xornalístico hai, como dicía ao principio. Pois neses anos 70, o ámbito xornalístico, hai unha industria xornalística bastante asentada, como recordamos, os que temos algúns anos, había xa, a prensa deixara xa de ser un monomedio, os medios audiovisuais consolidáranse, especialmente a radio e a televisión, e, por tanto, hai toda unha serie de iniciativas no ámbito periodístico para darlle nova forza ao relato ou contar as historias de outra forma e, por tanto, volver especialmente a beber na literatura, en técnicas aplicadas fundamentalmente pola literatura, e ese era o contexto que estaba marcando líneas de actuación nos medios de comunicación nese momento. E fundamentalmente o movemento, digamos, máis coñecido, tanto polo papel que desenvolve o xornalismo norteamericano nesa altura, como polo impacto e o que significa Estados Unidos no contexto xeopolítico mundial do momento e a súa influencia en Occidente, pois iso que se coñece como novo xornalismo norteamericano. E nos antecedentes, eu citaría, que non é que o citeo, están todas as obras, ese traballo de Walsh de Operación Masacre, que é do 57, se recordo ben, e que foi unha obra que tuvo un gran impacto, sobre todo nos ámbitos xornalísticos argentinos, e que, como ben dicía Neira Vilas, dixo en varias entrevistas, el procuraba estar ao día de todo o que acontecía, sobre todo no ámbito cultural e tamén no ámbito periodístico, desde que el chegou ali. E, por tanto, a marxe dos seus contactos coa comunidade galega, sin ter constancia da influencia desta peza ou de outras pezas, pois seguro que coñecía algunha desas obras. Ben, como podemos ver o que caracteriza esa forma de entender o xornalismo ou esas técnicas que
de alguna forma, nese manifesto sistematizou Tom Wolfe, pois fálase de construción de estea por estea, registrar os diálogos completos, o punto de vista en terceira persona, e os xestos cotiáns das persoas, é dicir, o que caracteriza o seu estatus, que, como veremos, aqueles que leron a obra poden confirmalo, pois é o que logo trata de aplicar Neira Vilas, non? Por tanto, é unha prosa de non ficción moi documentada e a súa elaboración é moi coidada, intentando registrar todo aquilo que aporta valor ao relato. É dicir, costumes, formas de falar, xestos, etc. As influencias do interior de Galicia, temos que situarnos tamén nese contexto dos anos 70, efectivamente hai todos uns antecedentes do primeiro tercio do século de un xornalismo de opinión e un xornalismo moi importante tanto no ámbito literario como no ámbito da opinión, como no ámbito da información periodística de actualidade, pero neses anos, aquí os anos da dictadura, nos anos 70, como recordan, aparece fundamentalmente Teima e logo A Nosa Terra, e o que recuperan eses xéneros, a reportaxe e a entrevista, que xéneros moi castigados durante a etapa da dictadura en todos os medios de comunicación, agás para aquelas informacións máis propagandísticas. Por tanto, boa parte desas influencias ou deses antecedentes hai que velos basicamente no exterior, e basicamente na emigración e algúns dos obras que el coñeceu moi ben, porque é xente que el coñeceu moi directamente, sobre todo a Blanco Amor e a Suárez Picallo. Suárez Picallo, se non recordo mal, creo que el mismo dice que conoceu nunha conferencia de Suárez Picallo a Nietzsche, se recordo, e en Chile a la vista esas crónicas que fixo Eduardo Blanco Amor nesa etapa que teñen un gran impacto, igual que ten un gran impacto la Feria del Mundo, esas crónicas desde Chile as que facía referencia de Suárez Picallo. Eu creo que nesa liña, solo que cun rexistro distinto na medida en que presta moita máis atención a eses feitos vividos e a esas descricións, a eses relatos en terceira persona, a eses aspectos que van definindo costumes, características, é dicir, como falaban, como se expresaban, como viviron, por tanto, moito máis relato de feitos vividos, donde temos que situar Galegos no Golfo de México, que se publica, lóxicamente, máis tarde que esas dúas obras ás que fixen referencia, pero que incorpora moitos elementos presentes nesas narrativas xornalísticas da época. Ao meu modo de ver, a obra de Galegos no Golfo de México hai que situalo na mellor tradición do xornalismo literario galego, e é unha obra, hoxe, temos que vela como unha obra pioneira que, aparte, aparece fora, é dicir, no exterior, na Galicia da emigración ou do exilio, neste caso da emigración, e que ten un gran impacto tamén na Galicia do interior. Víctor Fernández Freixanes, o actual presidente da Real Academia que nos acompaña aquí, o Manolo Rivas, teñen calificado este libro como un dos mellores do xornalismo feito en Galicia, dese novo xornalismo, non? E, sin duda, é algo que xa en algúns dos estudos comparados que se fixeron nestes últimos 10 anos, pois aparecen varias referencias nesa dirección. Outro dos aspectos que creo que é relevante é que, digamos que na liña dos relatos nese realismo social no que se movía o que gustaba cultivar Neira Vilas, pois tamén nesta obra foi quen de contar historias, é dicir, sin abandonar eso, foi quen de contar historias factuais, é dicir, as historias que conforman este relato, que son de feitos reais e que debullan aventuras e desventuras de homes e mulleres cosidos polos fíos da humidade, por todo ese barrio da Habana, de Cuba, donde el sitúa, donde viviron ou vivían todas esas persoas que ele entrevistou. Por tanto, o libro realmente é un conxunto deses relatos de feitos vividos,
en lugares moi afastados, e o que fai ele é ir, ver, documentar e contar. Como el mismo explicou e dixen antes, el non quixo facer unha novela, e incluso podía facer dúas, certamente, ou máis, non? Pero di que traballou con todo ese material e que foi reunindo todos os detalles que ele entendía que eran necesarios para contar as historias e logo darlles vida xa nese relato final que é o que coñecemos e o que enviou finalmente á imprenta, non? Pero isto madurouno durante casi máis de 10 anos e, por tanto, tuvo tempo para documentar, reunir material, facer as entrevistas, todas as entrevistas e documentalas tamén con fotos. E aí ten un papel importante, e el, a parte que fai referencia no propio traballo, e quero deixalo claro, das fotos que son de Anisia, neste conxunto de reportaxes. El di que durante 2 anos realizou os traballos máis duros, é dicir, os que logo lle permiten construir o relato, e que todas son historias de feitos vividos, estampas da vida diaria, pois de xente que loitaba pola supervivencia. Todas esas historias, se nos fixamos, que ele explica que reúnen algunhas características, tanto como fixen referencia de procedencia, de forma de expresarse, etc. Todas as historias reúnen eses ingredientes que sempre consideramos precisos para poder contar un bon relato, é dicir, mensaxe, conflicto, personaxe, autenticidade, relevancia, trama, etc. E logo, cada unha delas ten ramificacións moi grandes. A partir desas historias salen relatos nos que fai unha boa contextualización, tanto da etapa histórica, dos antecedentes, dese ámbito Golfo de México, que agora queren cambiarlle de nome, e de Cuba, e, por tanto, de todas as aventuras que se producen no Caribe, e batallas marítimas ou medidas do goberno de Fidel Castro en relación coa pesca, pois aparecen na obra. E con esa humildade que o caracterizaba, ou que eu penso que o caracterizaba, polo menos no que eu coñecín, el desta obra dixo: son apenas o testemunho das sinxelas vidas duns inmigrantes dedicados á pesca, nada máis, pero tamén nada menos. Trátase de vidas verdadeiras, latexantes co seu cunco de heroísmo cotián e anónimo. E iso é o que lle sirve para ese relato, para poder contar pois todo o que el quería de eses protagonistas, que o que fai é deixalos falar, recoller os seus testemunhos e aplicar as súas sabelencias narrativas, é dicir, ir contando esas aventuras e desventuras. E aí aparecen todo ese conxunto de migrantes que polos seus alcumes, Mourela, Potas, Melitón, Badanas, Malapata, Tipela, Maceira, é dicir, de a zona dese barrio, dese lugar, o Peixiño, fundado por pescadores galegos e que conformou unha cidadela de casas pobres que trepaban sobre o outeiro desa cañada de Casablanca. Os resultados son, hai algúns que eu considero excepcionais, por exemplo, do Capitán Maravilla. Eu creo que ten o Capitán Maravilla como un dos principales personaxes. Solo a historia que conta dese personaxe é un galego que emigrou a Cuba no 17, que foi pescador na Habana, que retornou a Galicia no 22, que fixo o servicio militar na Mariña, onde serviu como cociñeiro, que cociñou paellas para Mussolini e que rematou de novo en Cuba, onde viviu e morreu logo de chegar a subdirector do Acuario Nacional. Bueno, pois, a historia así contada e logo con todos os elementos que el vai dicindo, pois ten unha gran forza, non? E, por tanto, esas historias, pero eu creo que non hai que menos valorar a achega que el fai coa súa forma de contar
esas historias, non? Que son, como dixen, relatos de migrantes que viviron, coñeceron ou alimentaron pois desde contrabando, piratería, a sombra desas correntes mariñas do Golfo de México, non? En definitiva, entendo que son 16 reportaxes nas que Neira Vilas lle conta ás persoas o que lle pasa ás persoas. E iso, como saben, é unha forma de definir o mellor periodismo. Aínda hoxe, un dos grandes desafíos que ten o xornalismo é contarlle á xente o que lle pasa á xente. Por tanto, trátase dunha cuestión central que el realmente fai nesa obra. Como dixen ao principio, ten unha singularidade, que é un conxunto, unha cadea de 16 chanzos, 16 reportaxes, que conforma unha gran reportaxe ou que outros autores falan de unha reportaxe novelada e que, sin dúbida, é unha peza maestra do xornalismo galego en galego. Fixen ese apunte que quero reiterar desa foto testemunho de Anisia, que quere deixar constancia e que é relevante. Temos que pensar que sería máis relevante aínda se parte desta obra se tivese publicado en publicacións periódicas, non? Ben, eu para concluir e para non cansalos e para poder falar un pouco do libro e desas historias, entendo, por tanto, que a obra en sí, esta obra que, como dixen, é singular, é un caso non só dos poucos que hai fai xornalismo e aparece só en libro, sino ese conxunto de narracións, de relatos, conforman o edificio xornalístico do mellor xornalismo narrativo de todos os tempos, galego ou non galegos. Se algún de vostedes leu Operación Masacre ou algunha destas obras ás que fixen referencia, ou a Truman Capote, etc., que se considera ese punto de partida tamén deste tipo de reportaxes e de narrativas, verán que ten unhas características en algúns aspectos coincidentes e en outros tamén diferenciais. En segundo lugar, eu creo que esta obra non é só un conxunto de testemunhos desas persoas que son moi relevantes, esas historias, sino que é unha peza na que o autor, é dicir, Neira Vilas, achega valor non só co seu estilo, senón co que indagou, analizou e documentou sobre as historias e intrahistorias desas persoas que el coñeceu. E non é menor isto, porque nos pode parecer pouco relevante, pero todas esas historias e intrahistorias, lóxicamente, iban levando a aspectos que el, según contaba, trataba de verificar e trataba de ver se eran certas, se non eran certas, e todo o que de aí se derivaba. Tamén esta Galegos no Golfo de México, que forma parte dese universo narrativo e desa obra prolífica de Neira Vilas, pois é unha xoia do xornalismo galego da segunda metade do século XX e, por tanto, digamos que ese é o principal motivo polo que nós tratamos de incorporala na medida do posible en todos os ámbitos da formación dos nosos xornalistas, porque creemos que si é un elemento que lles pode, igual que outras grandes obras, axudar a aportar valor engadido. E nese marco, creo que hai que situalo especialmente desas achegas de xornalistas e escritores que seguiron aportando, neste caso desde a emigración ou desde o exilio. E por último, como dicía, non menos importante, aínda que nesa visión do novo xornalismo o habitual era que as reportaxes que antes se publicaban en medios impresos logo se convertiran nunha gran novela, neste caso foi unha gran reportaxe que creo que se convirte nunha gran novela reportaxeada da que todos podemos estar moi satisfeitos que se fixera en galego e que se difundira e se poida difundir na actualidade. Mais nada, moitas gracias.
Moitas grazas, profesores Redondo e López. E agora temos a palabra ao público por si hai preguntas, comentarios. Por favor. Alguén? Bueno, moitas gracias pola vosa conferencia. Eu quixera coñecer un pouco máis dese artigo de Neira Vilas que fala o decálogo do bo galego. É posible coñecer un pouco máis o contido ou as líneas básicas do mesmo? Sí, a ver, primeiro artigo en galego publicado por Neira Vilas do ano 54, ten Neira Vilas, por tanto, escasamente 25 anos. Hai que entendelo no contexto do xornal Adiante, Mocedades Galeguistas, grupo de mozos e mozas con conviccións políticas moi contundentes, moi arraigadas no nacionalismo galego da época, na emigración, que ven a Galicia dende a distancia. O decálogo son 10 mandamentos do bo galego, están disponibles en galiciana e se poden ler. Segue, por suposto, a estructura dos 10 mandamentos que temos na Biblia, tal cual, referido neste caso aos galegos, pero con unha convicción moi... Como expresalo? Neira Vilas aí se expresa dun xeito moi vehemente, moi convencido do que está afirmando, no contexto dos seus 25 anos, de verse nun mundo que non coñecera ata ese momento. El descubre Galicia en Buenos Aires e o fai desde esa posición. E aí nese contexto hai que entender ese artigo, que é unha xoia a día de hoxe, que nos fala do primeiro Neira Vilas escribindo nos xornais e falando de Galicia, que foi do que escribiu durante toda a súa vida, desde diferentes posicións, diferentes temas, enfoques, pero aí xa estaba o Neira Vilas, que logo se vai a desenvolver noutras moitas obras. Decálogo do bo galego. Xosé Ulla é o seu pseudónimo aquí. Vamos a ver. Amar e defender a Galiza sin deixaren por iso de respeitar a todas as nacionalidades e faguendo que os outros tamén nos respeiten. Segundo, loitar con todos os folgos para recobrar a independencia galega. Terceiro, falar o noso idioma e esparguelo canto sexa posível. Cuarto, coñecer a historia de Galiza, os seus homes e as súas mulleres que traxeitaron polo noso grandecemento a traveso das ciencias, das letras e das artes. Quinto, conservar o folclore galego, así como todas as costumes tradicionais que tan importante papel xogan na personalidade da nosa terra. Sexto, saber, sempre que sexa posible, quenes son os nemigos de Galiza, para así, arredándose das súas suxestións e malintencionadas tramoias, poder gañar máis tempo e mellor eficiencia na recuperación dos nosos dereitos. Sétimo, para que o lume interior do lóxico entusiasmo non se esmoreza nin esmale en ningún intre, todo bo galego debe aguilloalo dende fora, lendo libros escritos no noso idioma e que traten das nosas cousas. Ademais, levar na botoeira da chaqueta unha enseña galega e dedicar simbólicamente a Galiza algún curruncho do fogar. Oitavo, o que teña fillos, aínda que istes non sexan galegos, ten a obriga moral de amostrarlles o que foi, o que é e o que ten de ser a nosa patria, no concepto das nacionalidades. Debe tamén ensinarlle a falar galego. Noveno, é deber ineludível de todo galego, consciente dos problemas que afeitan a nosa terra, explicarllos a moitos que aínda situando en institucións galegas fanno con indiferenza por faltarlles o coñecemento cabal dos tales problemas. Décimo, o complexo de inferioridade que arrastran tras de sí moitos galegos ata chegar ao extremo de negar a súa verdadeira e única patria soamente xustifícase coa ignoranza e a cobardía. Iso aldraxe inconsciente contra a nosa terra debe combatirse denodadamente, xa sexa no propio terreo das circunstancias ou no alleo. Cicais fagan falla, poucas verbas para sacar a moitos dentro isa brétema de compunximento. Esta laboura é un dos máis sagros mandamentos a cumprir polo apostolado galeguista. Xosé Ulla.
No, en todo caso, tanto a Xosé López que está aquí como a Víctor Freixanes, que tamén nos acompaña, coñecer un pouco mellor cal foi o recibimento que tivo esta obra no seu día. En 1980, nos primeiros anos 80, sabemos que gañou o Premio da Crítica, que foi ben acollida, pero, bueno, no xornalismo galego da época, como caeu esta obra? Ben, eu creo que cando se publica aquí a primeira vez en galegos no Golfo de México, no ámbito do xornalismo, a miña impresión é que ten pouco impacto e tratarei de explicar por qué. Por como é recibida. Hai unha obra que no universo narrativo de Neira Vilas marca a súa traxectoria, que é Memorias dun neno labrego. E todos esperaban que daba de sí Memorias dun neno labrego. Quizás este é un rexistro completamente distinto, e creo que me corrixa se non Víctor, pero non recordo que nin nos congresos que houbo na época, nin noutras iniciativas se falase del. E máis, cando el estivo aquí, non recordo o ano, pero na conferencia que deu no Clube Internacional, no que daquela era o Clube Internacional de Prensa, non se falou desta obra e si se falou do seu traballo xornalístico tanto en Cuba como do xornalismo da opinión. E, por tanto, eu creo que, de alguna forma, agás para algúns que podían ter ou podíamos ter máis interés en modelos narrativos distintos, tamén para algúns críticos e críticas literarias que si fixeron referencia a esa forma de contar, a eses feitos vividos, etc. etc. E é con posterioridade cando algunhas desas xornalistas empezan a, digamos, chamar a atención sobre a importancia desa obra. Para min, as dúas persoas das que teño constancia por declaracións ou por escritos, non teño aquí os exactamente, pero é Víctor Freixanes e é Manolo Rivas. No caso de Manolo, creo recordar que é nun artigo no xornal El País, pero non recordo cal, porque non era falando solo desto, sino que falaba de outros aspectos, que por aí teño a referencia. E no caso de Víctor, pois é nunha conferencia, nunha intervención sobre a evolución do xornalismo galego. Pero non sei se Víctor... Bueno, eu concordo con que di Xosé López. Naquel momento tamén é que navegar co galego no mundo do xornalismo, mesmo no mundo do xornalismo máis alá do circuito que podía ser o libro, porque, claro, os libros tiñan unha especie de recepción moi específica, non? Pois era ir contra o que dominaba, non? De todos modos, foi un libro que marcou moito a nosa xeración de xornalistas novos e, de feito, promovímolo e traballamos moito para que lle concedesen o Premio da Crítica, que era, naquele momento, pois sigue sendo un premio moi recoñecido, moi valorado e bueno, non houve discusión ninguna nese aspecto. É certo que decía Fernando que a obra de Memorias dun neno labrego acabou, eu creo que o propio Neira Vilas era consciente, acabou caendo como unha lousa de éxito enriba de toda a obra da extraordinaria e variadísima obra de Neira Vilas, obra non só no ámbito da creación, sino tamén no ámbito do xornalismo, do ensaio e da documentación, porque ele é un documentalista nato, todo registraba, todo escribía e depois procuraba publicalo para que quedase constancia. O seu traballo na Habana recollendo a memoria do que foron os galegos ali e que deixaron ali, aquela documentación toda que prácticamente estaba ciscada e esquecida e ameazaba con perderse, pois el fixo un esforzo enorme por non perdela. E despois aquí esa teima seguía, non? Que todo o
o que puidese ser mesmo as cousas máis pequenas nas seccións que na súa derradeira época escribía no Correo Gallego, pois era un pouco esa obsesión por deixar constancia mesmo dunha visita, dunha lectura, de algo que lle chamaba a atención e que el consideraba que puidese ser interesante. O éxito en Cuba foi extraordinario. Eu, por exemplo, vivi unha experiencia, e remato, e é que cando vivía en Madrid, cando estaba en Madrid dirixindo a Alianza e demais, pois houve unha persoa, unha rapaza nova, daquelas que viñan de Cuba buscando a vida aquí como podían, Yirka chamábase, que traballaba na nosa casa e que un día descubriu 2 libros na miña biblioteca. O Principiño, que era o seu libro da escola en Cuba, unha rapaza que, ainda que, bueno, sobrevivía como podía en Madrid, tiña unha formación intelectual moi por riba da media, non? E Memorias dun neno labrego. E aquí, este señor é Neira Vilas, o da revista Zum Zum. E viñeron connosco a Galicia, a Gres, a visitar a Neira Vilas. Eu teño unha fotografía dos 4 ali con el na porta da fundación e Yirka choraba, non? Pero choraba como se estivese viaxando no tempo a súa infancia, porque a revista Zum Zum para eles era o máis importante que podía chegar a casa cando eran nenos. Eses 200.000 e pico de exemplares pois eran moito máis. E a máis a revista, claro, era moi enternecedora. Por exemplo, hai un capítulo dedicado á adolescencia do Che Guevara, de cando Che Guevara era neno. Bueno, pois é impresionante o que se pode decir ali. Pero, bueno, é enternecedor e era moi bonito e chegaba a xente, chegaba aos nenos sobre todo. E aquela Yirka, que depois acabou escribindo un libro, por certo, para ela Zum Zum era o máis importante que lle ocurrira na vida. Damos por rematada a sesión. En primeiro lugar, damos a cada un dos conferenciantes o noso agasallo. Fernando, da parte do Ateneo, boas tardes.